E entón volvemos ca austeridade. Eu xa sei que estou na provincia de Ourense, xa sei que estou en Verín, xa sei que todos e todas os que estades aquí, francamente, tedes coñecimento abondoso do que significa a austeridade no caso do Partido Popular. Estou absolutamente seguro. Pero en calquer caso, como o señor Feijóo, dale que te pego, volve a insistir no tema da austeridade, facendo aquelo de, en vez de practicala, pois predicala, pois algo volveremos a ter que insistir. Realmente é un escándalo que o Partido Popular fale de austeridade, que de repente en eleccións parezcan unha congregación beneditina ou franciscana, porque é o que están. El padre prior Feijóo, el abade Feijóo, chamando a austeridade da súa muchachada. Hermano Jiménez, mañá en Maitines me empiezas a labrar el huerto. ¿Y por qué, padre prior? ¿Por qué, señor padre Feijóo? ¿Por qué, padre Alberto? Dice, porque en vez de ensalada, que é o que tiñas que comer, estabas comendo un plato de callos. Un plato de callos. Austeridade, irmán Jiménez, austeridade. Bueno, colleu a outro, o irmán Baltar. A ese obligouno, vai non obligar a levantarse ás 3. Porque ese, en vez de un plato, estaba comendo dous. Dos platos de callos. É que, francamente, austeridade. No. É que, de verdad, hai que ter valor. Hai que ter valor, por non decir outra cousa, para que, en fin, o Partido Popular ande con estas cousas. E na Diputación de Ourense había un que tiñan un asesor, que era para ir a captar o voto en Argentina. Acabado o voto en Argentina, acabou o seu posto de traballo e, polo tanto, outra vez, política da austeridade de verdad. Por certo, eles falan de emprego últimamente. Hai un lema que están utilizando últimamente que é chamativo. Dice, direi non galego, o emprego é liberdade. Emprego é liberdade. Bueno, pois se o emprego é liberdade, o señor Núñez Feijóo, que non solamente non crea ningún, sino que os destrue, é un liberticida. Un auténtico liberticida. A cousa, dende logo, é para nota. Eu, dende logo, vos digo que moito ánimo, moita forza, moita decisión de convencer e de vencer o Bloque Nacionalista Galego, como sempre en campaña, vai a máis e, polo tanto, fagamos o posible e o imposible. O posible e imposible por encher as urnas de votos ao Bloque Nacionalista Galego, o posible e imposible por levar a alcaldía de Verín a perfecta. É a alcaldía, a alcaldesa que merece este pobo. Con ela